La primera imagen IA que gana un prestigioso premio internacional de fotografía. Arte generado por IA, ganador dun concurso de arte. Un 84% de empregados españois lideran a adopción da IA en Europa, pese a que lles faltou información no seu uso. Mattel anuncia o primeiro xogo de mesa que integra a IA no seu desenvolvemento. La IA tamén busca su lugar en el sector público. Que está pasando aquí? O meu nome é Ana, teño 16 anos e son de Burela. Son estudante e artista a tempo parcial. Benvidos a un novo episodio de Cousas Miñas. Hoxe falarei das IAs e das súas influencias. Pequena aclaración de que estarei falando da súa repercusión na sociedade do século XXI e non do seu funcionamento, porque non teño os coñecementos técnicos para poder opinar sobre iso e non teño a formación suficiente. Así que grazas antemán pola atención e comecemos. A ver, primeiro quería empezar a falar de como un pouco surgiron as IAs, non? Porque o típico de que fai como un ano e pico, non? Tú escoitabalo na televisión ou nos medios de comunicación, nas redes sociais, non sei que, tal, as IAs, non sei que, pero como que era unha cousa que tú vías de, está en Estados Unidos, aínda está empezando, entre que o fan ou acaban de perfeccionar, entre que chega a España, aínda han pasado uns cuantos anos, non? Pero a miña sorpresa foi mayúscula cando dalí a 2 meses ou así, coa modificación da lei educativa en España, aparece xa a inteligencia artificial como perfectamente contemplada no currículo escolar, no sentido de que xa é unha materia. Eu nese momento digo, pois sí que vai rápido, sí. Pois sí que estamos globalizados. Porque eu nunca creín que fora chegar tan rápido, non? Desde Estados Unidos hasta chegar aquí, que sempre as cousas como que tardan o seu tempo en chegar, non? Porque é obvio, pero hoxe en día vivimos nun mundo tan globalizado que ao final podemos, digamos que vamos prácticamente en paralelo. Entón, eso como que tuvo moi pouco tempo para asimilalo. E creo que aquí houve moi pouco tempo de asimilalo, que cando nos dimos conta xa era unha cousa perfectamente normal. E de feito xa está incluída no currículo educativo, concretamente en cuarto, que foi o curso que eu fixen este ano. E bueno, eu non iba a esta materia, pero sí que tiña moitos compañeiros que ían. Claro, a min o que me chamaba a atención desto era, o sea, isto acaba de chegar e non só temos unha nova materia, sino que, claro, dá para facer unha programación enteira durante un curso escolar enteiro de cousas que se van facer nesta materia, non? Entón, xa a min chamame moitísima atención. E, además, hai un profesor que xa está especializado e que xa pode, que dicir, ten a cualificación ou ten o conocimiento suficiente como para dar clase de isto. Entón, eso a min explotou a cabeza por completo. Digo, vamos demasiado rápido, demasiado rápido. Claro, pero aquí aparece un novo dilema, non? Que non, a IA non aparece só para unha materia. O alumnado, que ten cada seu ordenador na clase, etcétera, e na súa casa, e todos teñen un móvil, temos tamén acceso á IA no que atinxe ao resto de materias. Entón, claro, aquí o sistema contradícese, porque por un lado, nunha materia, ensinamos como funciona a IA, como usar a IA, como violar os sistemas de detección de textos xerados con IA, pero no resto das materias usámola sin revisar ni nada, usamos a IA para facer non sei que non sei cuánto. Entón, claro, eu aí, cando vin que había esa contradición, digo, impresionante, porque claro, había xente utilizando a IA para facer comentarios, para facer todo tipo de textos, todo tipo de redaccións, porque aprendían noutra materia. Pero os profesores das outras materias dicían, pero non usedes a inteligencia artificial porque nos vamos dar conta, porque non aprendedes, porque tal, porque cual. Pero ao final, a esa xente, pois como que lle daba igual. Entón, claro, aquí, dentro do propio sistema, pois hai unha contradición bestial, no? De que, por un lado, vamos a enseñar a usar isto, pero claro, van a extrapolar ao resto de materias, que esa tamén é outra, obviamente, porque se non o extrapolaran, obviamente estaría a típica frase, no? De é que tedes que entender as materias como partes interconectadas, non sei que, tedes que extrapolar os conocimientos de unha ás outras, non sei que.
pero despois, con isto en concreto, non. Entón, en realidad, o sistema está un pouco contradicíndose, pero bueno, é sabido que o sistema educativo ten moitísimos problemas, non? Pero bueno, claro, que pasa? Que se o alumnado ten a capacidade e o coñecemento suficiente como para xerar textos con IA, para facer redaccións con IA, para, bueno, comentar imaxes con IA, que pasa? Que perden, o sea, perden totalmente a capacidade de redactar. O sea, é unha ineptitude para pensar absoluta, porque é como si e ao final é racional, non? Porque os seres humanos funcionamos así. En canto teño algo que o faiga por min, non o vou facer eu, porque seguimos a lei do mínimo esforzo, non? Entón, se eu teño algo que pode facer por min e que o fai moi ben, pois eu non me vou molestar, porque, quero dicir, é o tempo que me aforro. Entón, claro, según este razonamento, esta xente está perdendo unha capacidade para pensar, para redactar e para escribir impresionante. E isto, na miña opinión, é derivado en gran parte do uso das IAs. Bueno, tamén da falta de lectura e todas estas cousas que xa se levan falando moito tempo, pero o máis reciente do uso da inteligencia artificial. E bueno, despois falta un montón de vocabulario, nótase moitísimo cando están sometidos a unha proba na que non poden usar inteligencia artificial, como pode ser un exame, e os propios docentes poden afirmar que hai unha diferencia abismal desde o que se fai na clase ao que se fai no examen, porque no examen non temos esas ferramentas que nos axudan, non temos un dicionario, non temos un corrector ortográfico do Word ou o que sexa. E nada, que ao final isto que vai repercutir é que ao final, como temos esa ferramenta que fai as cousas por nós, non? Pois a xente vai deixar de facer un esforzo para iso, porque ademais é usala sen ningún tipo de reflexión previa, simplemente collemos isto, usámolo, sacamos o texto aí, copiamos e pegamos e listo. E agora, ainda encima, como se están desenvolvendo inteligencias artificiais en galego, xa nin siquiera o teñen que traducir. Non é necesario, simplemente collen, tal. Eu vexo isto e digo, mira, que locura. Que locura que en tan pouco tempo xa estemos así. Bueno, agora nesta outra parte do podcast quería falar das influencias das inteligencias artificiais nas artes plásticas. Xa que é un tema que me afecta personalmente, é un tema que do que teño unha opinión bastante formada, digamos, pero que aínda así segue a me parecer, desde a miña total ignorancia, segue a me parecer totalmente impresionante que tú lle poidas decir a unha IA faime un debuxo de e que a IA o fai e faino perfecto. Eso para min é sorprendente, sen coñecer os termos técnicos de como funcionan ni nada, simplemente eso xa me fai, o sea, bólame a cabeza por completo, a verdad. Claro, entón, hai xente que está usando esta ferramenta para xerar obras de arte. Entón, claro, sí que é verdad que o proceso humano de crear ideas, que ese solamente o temos nós, sigue presente, non? Porque simplemente o que se lle fai é a idea tena un humano e o único que se fai é a execución, en vez de executala o propio ser humano ou outro ser humano, executa unha inteligencia artificial. Entón, claro, o especial da execución humana, que na miña opinión é absolutamente imprescindible, non? É parte fundamental das obras, non existe, porque o está facendo todo unha inteligencia artificial que xa se encarga ela de facelo co estilo, además podes poñer o estilo que tú desexes, creo que lle podes poñer o estilo pictórico que desexas, en plan óleo, acrílico, acuarela, etc. Entón, claro, a idea sí que é verdad que é unha idea humana, pero a execución tena toda unha IA e perde esa parte especial de execución que temos os seres humanos, pois claro, queda totalmente perdida, o sea, queda, bueno, esquecida, digamos. Claro, entón aquí ábrese un debate que é se a inteligencia artificial é capaz de crear imaxes, que pasará cando esas imaxes estén tan perfeccionadas, porque así as vayan evolucionando, esas imaxes estén tan perfeccionadas que non as poidamos diferenciar dunha imaxe real e
que os seres humanos empecen a preferir as imaxes xeradas por IA que as imaxes xeradas por outros seres humanos. Claro, aquí temos un pequeno problema. Entón, como foi un titular moi soado fai relativamente pouco tempo, que unha persoa utilizara unha IA para facer un debuxo que despois presentou a un concurso e ese debuxo resultou premiado. Claro, cando vin eso, non souben que decir, digo, xa estamos neste punto. É unha cousa un pouco polémica, porque por un lado, pensas tú, a ver, obviamente todas as persoas que se presentan a ese certame tuveron unha idea. E esta persoa solamente tuvo unha idea, porque a execución foi toda encargada a unha inteligencia artificial. Entón, o resto de persoas fixeron, digamos, o doble de traballo. Entón, claro, non é xusto que, porque o resultado final sexa mellor, esta persoa leva o premio, pero por outro lado tamén pensas, aínda que poñamos a 5 persoas que non empregaron IA. Claro, esas persoas a idea tuveron a todas, porque non podemos calcular se o esforzo que fixeron todas na execución foi o mesmo. Estáse valorando solamente o resultado final. Pero é certo que en todos os casos a execución foi humana, digamos. O que pasa nas artes, sobre todo coa IA, é que a IA é unha inteligencia artificial, pero é solamente, digamos que, cobre a parte racional dun ser humano, ¿no? A parte intelixente. A parte emocional non a ten. Entón, claro, a arte, que é unha disciplina que se centra nas emocións do ser humano, nas súas vivencias persoais, a IA non a pode dominar porque non está, digamos, no seu na súa parcela de poder, porque non ten ese coñecemento. Entón, claro, é imposible que unha inteligencia artificial faiga un cadro igual de emotivo que un ser humano, pero claro, sí que a nivel técnico, obviamente faino moitísimo mellor, porque está mellorando a unha velocidade abismal e aparte ten a unha persoa detrás dándolle información e retroalimentación constante de, pois, non me gusta tal cambio. Entón, claro, o que estamos conseguindo é que haxa obras de inteligencia artificial que estén tan perfeccionadas que non os podemos diferenciar de obras feitas por artistas humanos. Está empezando a pasar iso, que a xente está empezando a gustar moito máis as obras de inteligencia artificial. E iso é un problema. Por qué? É un problema porque xa nas artes ou nas humanidades que xa eran, digamos, camiños moi difíciles de seguir para moitas persoas, porque son traballos normalmente moi mal pagados, moi difíciles de conseguir, dependen de moito dos contactos que teñas, etc. Estás sometido a crítica constante hacia o teu traballo. Eses traballos que xa eran considerablemente difíciles de conseguir por estas razóns que acabo de mencionar, están desaparecendo porque hai unha IA que os está, digamos, solapando. Que sí que é certo que a pérdida de traballos non pasa solamente no ámbito das artes, sino tamén incluso no ámbito da programación, etc. Tamén pasa, pero como é o tema que, digamos, que me toca máis personalmente, porque eu, pinto, pois digo, ostras, pareceme moi injusto que a min, eu sei o traballo que me leva a ter unha idea e executala, e que unha persoa ten esta idea e nin siquiera ten por que ter unha idea perfeccionada, porque simplemente con ter unha idea vaga do que quere e pedirlle a inteligencia artificial xa o vai entender e vai saber o que facer. Claro, entón aquí é un dilema tamén a nivel ético, que nos gusten máis as obras de inteligencia artificial que as obras dun ser humano. Está por ver. É ético que unha obra feita con inteligencia artificial poida concorrer a un concurso no que concorren obras feitas por humanos? Está por ver. Aquí isto xa... A ver, aquí hai que facer unha reflexión ética que eu non sei se estamos preparados para ela porque é bastante complexa e nada, hai moitos puntos de vista que analizar e que examinar e pois non podemos ter unha seguridade 100% de que vayamos chegar a un acordo tendo esa discusión. Entón, sí que é certo que, na miña opinión, é lícito utilizar a inteligencia artificial pois como se utiliza, por exemplo, Google. Tú, cando fas un cadro, moitas veces buscas referencias. Imagínate que tes que dibuixar un corpo humano, pois tú, obviamente, non te vas a imaginar o corpo humano. Se o queres en unha determinada postura porque queres que teña un brazo levantado, non sabes como dibuixar os músculos desa parte do brazo, pois
ti buscarías en Google, pois, imaxe, referencia, non sei canto. Claro, que pasa? Que coa inteligencia artificial podes pedir eso e simplemente usalo como referencia, o cal me parece lícito, pero claro, a xente vai deixar de usar Google progresivamente porque na inteligencia artificial tes un montón de opcións. En Google non tes tantas. Entón, claro, aquí é o mesmo un debate de que vai pasar? Vai, digamos, superpoñerse a todo o que levamos avanzado hasta agora? Pois non está claro, a verdad, non está nada claro. É un tema un pouco delicado, podemos dicir. E bueno, ahora, falando tamén un pouco do tema dos traballos e tal, quero pasarme ás repercusións que creo que pode ter aí no ámbito social, non? Fai pouco tiven unha conversa non na mesa, que son estas conversas das que se sacan tantas conclusións, e unha das persoas que estaba dicía, claro, se na revolución industrial a creación das máquinas afectou á man de obra obreira, a revolución das IAs, que xa podemos falar dunha revolución prácticamente, vai afectar a un posto máis arriba. Digamos que vai subir un chanzo. Por que? Porque as inteligencias artificiais, se as pensamos como robots, ao final teñen man de obra e, ademais, intelecto, ata certo punto, obviamente non están aínda totalmente desenvolvidas, pero sí que teñen certo intelecto. Entón, que pasa? Que, claro, nesta pirámide que está establecida polo sistema, no, dos traballos como que teñen máis poder aos que teñen menos, que, bueno, obviamente todo isto é un constructo do sistema, pero, bueno, non me quero meter aí. Entonces, que pasa? Que, obviamente, nesta pirámide establecida polo sistema, digamos que estamos subindo un chanzo máis. E claro, conforme as IAs se vayan desenvolvendo, chegaremos a moitos chanzos máis. Que pasa? Que agora hai moitas persoas, ao mellor, que estaban no chanzo baixo e poden permitirse subir de chanzo porque teñen acceso a un mundo de coñecemento, de información e de creación ao que non tiñan acceso antes porque non lles foi permitido polas súas circunstancias. Unha persoa que este no chanzo baixo agora mesmo podese permitir subir de chanzo utilizando a inteligencia artificial como esta persoa que gañou o concurso, por exemplo. Podes utilizar a inteligencia artificial ao teu favor e iso permíteche que unha habilidade que tú non tes desenvolvida, como pode ser de dibuixar, de escribir, etc., simplemente cando tes unha idea, como ya podes mandar a inteligencia artificial, xa tes que a execute e deste modo xa tes un traballo final. Por outro lado, tamén no ámbito social, algo bon que teñen as IAs e que se está aínda a investigar, polo tanto, aínda non se pode dar moita información, podemos afirmar que as inteligencias artificiais van repercutir significativamente no papel das linguas minorizadas na nosa sociedade. Sí que é certo que agora xa se está empezando a traballar en modelos de redactores con inteligencia artificial, como pode ser ChatGPT, en galego ou en outras linguas que son cooficiais ou que están minorizadas, etc. Isto pode supoñer un gran avance debido a que, digamos que o feito de que o galego, por exemplo, vou falar do galego porque é o caso que me toca de cerca, non? O feito de que o galego agora este empezando a estar incluído nestes novos avances tecnolóxicos, pois isto que fai é que este máis normalizado e que as persoas, digamos, consideren unha lingua igual de válida co español. Entón, isto é unha cousa totalmente positiva. Por outra banda, tamén ten un aspecto que pode ser positivo ou negativo, non? Depende de como miremos, que, por exemplo, imaginade unha persoa que este facendo un estudo, pois co ChatGPT, se non sabe galego, pode traducilo e publicalo directamente en galego. Entón, isto o que vai facer é que vai aumentar moitísimo o número de traballos académicos ou investigacións, etc., que se desenvolven en galego. Por outra banda, tamén temos a parte negativa que repercutiría tamén no tema de educación, que é, por exemplo, se os alumnos que non saben falar galego non se queren molestar en intentalo e simplemente utilizan a inteligencia artificial para redactar traballos en castelán e que os traduzan ou simplemente pedilos directamente feitos pola inteligencia artificial. Entón, isto volve a repercutir unha vez máis no sistema educativo
en como estamos educando as novas xeracións, que se están criando con moitas menos capacidades polas axudas que están tendo. Se xa pensábamos que a miña xeración iba a ter moitas menos capacidades para desenvolverse, porque temos dispositivos electrónicos como un móvil, unha tableta, un ordenador, etc., agora esas posibilidades son infinitamente máis, porque xa usamos inteligencia artificial. Entón, isto non está moi claras cales son as consecuencias en realidad, verémolas ao longo do tempo, e non queda nada máis que esperar e, mentres tanto, pois, educar e intentar aprender a usar estas ferramentas novas correctamente.